equilibrada, ali da palanca, potente, e se fixades salía unha pedra arriba. Sí. Pero había dúas pedras, unha está aquí. Tirarna. ¿Ves? Esta de aquí. Esta está tirarna, esa estaba ali. E arriba dirás, que hai arriba? Pois arriba hai tres cuncas, tres pías. Unha no centro, que é unha pía que ten por medio metro de diámetro e 50 centímetros de profundidade. Non se ven os pozos de verán, que cando son inundas, échese de agua. E aguanta agua, tú van. E tú pozos, cando verán, cando aí teñen sede, veten a beber aí. Porque teñen agua. Esa agua mantense muchísimo tempo. Depois ten dúas pías máis ao laterales. Son pías pequenas. Se os fijades, mira, ves esa pía de aí? Sí. Pois esa é que a agua baixa por ali, e a través de millóns de anos, mira o que fai aí. Arriba é moi difícil subir. É moi difícil. O sea, hai que ser un atleta para poder subir. Eu subí dúas veces, pero non me pego ganas de volver porque un día casi cae. Casi non contas Depois vemos por outro lado. Ahora estamos vendo além da palanca. pequeniña arriba, ¿no? Como se vai? Hemos ido a fichar, ¿no? Igual, hemos ido a hacer. Entonces, había este espacio aquí en el Concello y decía, vamos a intentar hacer un pequeño local en donde podamos, por lo menos, na época do ano donde máis afluencia hai de peregrinos, pues darlle ese tipo de información e poder axudar. Entonces, a partir de maio, abril-mayo, hasta septiembre, pues, temos aquí unha persona de las, que hora? Desde 7 da mañá. 7, 8 da mañá hasta as 3 da tarde. Porque despois, a partir das 3, os peregrinos xa, cada un se está metido nos internet, ¿no? E, bueno, os datos, que todos son números ahora actualmente, aquí son miles de personas que pasan e demandando información. E ao mesmo tempo, fora, xa intentamos tener un vinilo e un pouco collendo información de Modesto, porque Modesto xa editou unha guía moi precisa de kilómetros, sitios e todo eso, collendo a todo o que tiña Modesto, pois fixemos unha guía nós e ao mesmo tempo un vinilo, entón a partir de aquí xa a xente se dá de cuenta un poquinho máis adiante onde se fai a desviación do camiño e como se continua. E tamén quixemos dar un pouco de información histórica, real, ao final doloroso, porque está escrito na catedral, un pouco do Wagner que xa estaba naquela época, era o que dicía Antón, que xa en esa, cando empezamos con isto, xa estábamos dando voltas ao Wagner, e depois un pouco de información do que é o Concello, porque lógicamente vamos a utilizar tamén para dar unha imagen que de Umbría, pues, todo o mundo conoce o outro lado, pero non menos conocíamos da cascada, da Pedra do Brazal, do Camiño das Exelas, bueno, e faltamos, que era para decirlo antes, pero bueno,